unha cousa é unha cousa que surja tal, e outra cousa é que... A pesares de que o pleno do pasado luns non tiña moitos puntos a tratar en Taboada, a verdade é que está dando moito de sí. Primeiro foron os nacionalistas os que verteron críticas cara ao equipo de goberno, e despois foron os socialistas. Hoxe o rexedor de Taboada responde aos partidos da oposición. Comezamos polo BNG sobre o plan de axuste. Que se cumple prácticamente todo, salvo hai 2 ou 3 parámetros que non se cumplen, nos cales xa se lle explicou por cales eran os motivos por que non se cumplían, e esperemos que ao largo deste 2013 pois, se cumpla. Non? Nun estudio económico sobre as tasas xa se explicou que aunque non é o momento, digamos, máis oportuno para subir as tasas, hai unha serie de servicios nos cales non son rentables para o Concello, nos cales son deficitarios, e entonces, pois, como se había posto no plan de axuste, pois se suben as tasas, non? Sobre o estado dos centros educativos, o rexedor asegura que eles só poden traballar onde teñen competencias. El sabe de sobra que eso non, o Concello non ten competencias sobre eso, porque ademais eso depende un pouco da renta personal de cada un, no cal eles no seu momento, se iso se aplica, pois terán que solicitar e presentar as súas declaracións das rentas, e en base a eso pois se lle poderán pagar ou non, non? Quero dicir que el fai como culpable ao Concello de que temos que informar deso cando nós non é competencia deso, e nós non sabemos os datos das persoas, dos pais, dos nenos que asisten ás escolas. Non, polo tanto, o Concello non pode informar desas cousas. En canto ás críticas do PSOE, tachas de infortunadas, xa que non obedecen á realidade do Concello, como os poucos puntos da orde do día do pleno. Como exemplo de parálisis total que poña de que só se celebra un punto do orden do día ao pleno, pois ele sabe que ese pleno se ten que celebrar e que pode coincidir que neste momento pois que non hai outros asuntos importantes para poder levar. Quero dicir que tamén non só se levou o da ata de comisión de goberno, que se levou o do informe do plan de axuste que ten presentado o Concello, o informe de contas do ano 2012, e se trataron mocións e preguntas que debidamente fixo a oposición. No referido á perda dos servizos públicos, o rexedor asegura que se manteñen e incluso se aumentaron. Desde que eu estou como alcalde non se perdeu ningún servicio público, e síguense a manter, e incluso algúns se incrementaron, non? Polas críticas de que no Concello non atenden a todos os veciños por igual. Se el sabe se beneficiou algún, pois, eu penso que o mínimo que ten que facer, pois, denuncialo, ou aquí o equipo de goberno, pois dicirlle, oye, mira, estades facendo isto mal, pero, repito, desde o equipo de goberno, o único que se fai é tratar por un igual a todos os veciños, sean do mismo color político, da mesma, digamos, situación personal, económica, o que sea, desde o Concello e desde a miña persona, pois tratámolos a todos iguales. Tamén se referiu ás críticas sobre que o goberno traballa a costas da realidade. É unha total, me parece, metedura de pata por parte del dicir que vivimos a espaldas da realidade, sobre todo na aldea, que as timos totalmente desatendidas, é mentira. Se acaban de facer obras agora fai un poucos en varias parroquias e se van a facer máis, se están agora a bachear e repoñer os servicios nas carreteras máis dañadas. Quizá puderámoslo haber feito dunha forma máis diligente, pero o tempo tampouco nos axudou moito para podelo facer antes, non? No que si están de acordo é que a débeda do Concello é moi elevada, pero critica o voceiro do PSOE por alarmar os veciños. Eu reconozco que a deuda que ten o Concello non é adecuada, que é bastante importante, non porque nós o quixéramos así que fora, pero, bueno, a situación é a que timola que acometer, eu penso que estamos acometendo ben. O plan de axuste, como dicía, estáse a cumplir bastante ben todo o que pedimos, e penso que non se pode facer é alarmar así os veciños de Taboada con todas estas manifestacións, porque o único que crea é a inseguridade cos veciños e a xente que non pode escoitar todo eso. O alcalde, aunque ten potestade nas contas, pois quen fai isto é o Servicio de Intervención. Eu penso que as contas ao día de hoxe van bastante ben, non tuvemos un equilibrio de gastos e ingresos, só hai un desfase pequeno de 3.000 euros, máis de gastos que de ingresos, e penso que debido á situación que viñamos arrastrando e na cal estamos, pois que, bueno, vamos chegando ao objetivo de equilibrar gastos e ingresos, non?
En canto ao tratamento dos asuntos importantes, o rexedor asegura que sempre se informa a oposición, como no caso do Pexón. Eles saben que no último pleno, ao acabar o pleno, se lles enseñou como está sendo o proxecto do plan urbanístico, e xa nos comprometemos no momento que se vai agora a presentar na Xunta de explicárselo a todos eles, pero as bases importantes do desarrollo do plan urbanístico xa se lles explicou no seu momento a toda a corporación. Por lo tanto, non pode dicir que non se lles avisa para asuntos importantes. Con respecto ao polígono industrial de Taboada, non teño por que explicarlle a él todas as gestións que eu fago a nivel da consellerías, tanto a él como ao portavoz do bloque, todas as gestións que eu fago a nivel de consellerías. O que lle teño que dicir é que despois de varias visitas a varios conselleiros, é un sobre todo bastante importante, timos en marcha varios proxectos que xa son proxectos antigos que están aí para facer, pero que estamos encima deles, que se van, a maior parte deles, pois que se van a materializar en breve tempo, penso, polo menos iso é o que nos transmitiu o conselleiro destes proxectos, e, polo tanto, no seu momento, pois, poñerémolos en coñecemento deles e de todos os veciños de Taboada. O que non me gusta a min é andar prometendo nin salindo todos os días no periódico con obras que despois ao largo ao mellor non se poden facer. Polo que reitera as críticas ao voceiro socialista por pintar un futuro tan malo para Taboada, que acaben perxudicando o propio polígono e, polo tanto, a todos os veciños. O único que fai é crear incertidumbre entre os veciños e, como digo, non só cos veciños de Taboada, sino coa xente que poda ver todas estas declaracións, a xente que ao mellor pode tirar algunha previsión de algún acoso ou algún traballo ou algún proxecto en Taboada, con estas previsións e todo este panorama negro que el plantea, o único que fai é alexar toda esta xente. Eu penso que se verdadeiramente queren axudar ao Concello de Taboada, o Concello de Taboada e todos os veciños, é eso que dicíamos, se poden presentar propostas. O equipo do PSOE, ao largo destes 2 anos que levamos de legislatura, non presentou ninguna moción reclamando ningún couso en concreto. Por lo tanto, me parece que tampouco é un motivo para poder criticarnos a nós porque non tomemos ideas. Como dicía el, personalmente tivemos bon rollo entre eles, eu aprecio bastante o portavoz do PSOE, non me pareceron moi oportunas todas estas manifestacións, porque nin hai parálisis, nin estamos ao margen, nin hai parálisis do Concello, nin estamos ao margen dos problemas dos veciños. Quero dicir unha cousa, estamos a traballar por eles e seguiremos traballando. Eu, personalmente, como levo feito moitos anos, repetirlles que tampouco que aos veciños e veciñas de Taboada que non se crean todos, senón se calquer problema que teñen, sempre teñen a posibilidade de preguntar e de asesorarse un pouco por todos os que formamos o equipo de goberno.